Bueno, bos días, empezamos, non? Bueno, rematado o Consello da Xunta, como sempre, paso a dar conta dos asuntos máis importantes debatidos e acordados. O primeiro, a proposta da Consellería de Emprego foi destinar 8,5 millóns de euros para impulsar a contratación de persoas que están en paro a través, a contratación a farían entidades sin ánimo de lucro. A previsión con estes 8,5 millóns é apoiar a contratación de 180 destas entidades para que, a súa vez, fagan contratos con 500 persoas desempregadas. Teñen que ser contratos de polo menos 9 meses se son a tempo completo ou como mínimo 12 meses a tempo parcial. A Xunta, con estes 8,5 millóns, faríase cargo do salario e dos custos de seguridade social. Estamos falando dunha media de alrededor de 17.500 euros por persoa contratada. Bueno, e o que se pretende darlle a posibilidade de adquirir experiencia laboral e de traballar durante este tempo a persoas que teñen especiales dificultades para acceder ao mercado laboral. Estamos falando de persoas con discapacidade, vítimas de violencia de xénero ou persoas que están en risco de exclusión social que a través destes contratos teñen en moitos casos unha primeira oportunidade laboral. Tamén a proposta da Consellería de mellorar a empregabilidade de, ao redor, calculamos, 1.000 mulleres e conseguir, ademais, como mínimo, a inserción laboral de 200 destas mulleres, destas 1.000. Como imos facelo? Pois tamén financiando a entidades sin ánimo de lucro para que poñan en marcha programas de emprego en sectores que teñan un especial potencial para a empregabilidade. Estou falando de nichos de emprego verde, emprego digital, todo o que ten que ver coa economía dos coidados, economía social, todo o que ten que ver con enerxías renovables. O que se trata é de que mulleres desempregadas participen nestes programas de emprego, que na maioría dos casos incluyen formación e búsqueda, ademais, de empresas que contraten despois desta formación. Teñen que estar inscritas no Servicio Público de Emprego e terán preferencia as mulleres que residan en municipios de menos de 5.000 habitantes. As mulleres que se acollan a este programa recibirán un incentivo de 400 euros pola súa participación e as entidades que fan estes programas e den esta formación despois recibirán 4.215 euros por cada inserción laboral efectiva que consigan destas mulleres. É dicir, cando haxa unha empresa que contrate estas mulleres, cada vez que se consiga unha contratación, estas empresas que teñen, ademais de dar a formación, bueno, pois facer a prospección e os trámites necesarios para conseguir que estas mulleres sexan contratadas, recibirán esa cantidad. É unha medida que está inserida no Plan Emprega Muller, puso en marcha a Xunta de Galicia, 16 millóns de euros, e esta acción por 2,7 forma parte dese Plan Emprega Muller. E tamén a proposta da Consellería de Emprego acordamos destinar 300.000 euros a conveniar con 3 federacións de mulleres rurais. Serían 3 convenios a razón de 100.000 euros cada convenio. A pretensión, pois, formar tamén ao redor de 1.000 mulleres para que poidan acreditar a súa experiencia profesional no coidado de menores de 16 anos. Por lo tanto, a intención é darlle esa formación e tamén facilitarlles despois o acceso a unha bolsa de coidados de servicios profesionais a menos de 16 anos. Estamos falando de campamentos, ludotecas, todas aqueles actividades onde se atenda a menores desta idade e se necesita unha capacitación profesional previa e, ademais, cando o Goberno Central desenvolva un decreto que vai permitir a acreditación da experiencia non laboral que en moitos casos teñen estas mulleres cando se acollen estes cursos, pois tamén axudarlles para que poidan obter esta acreditación unha vez que, xa digo, se desenvolva este decreto polo Goberno Central. É o segundo ano que se fai, entre o ano pasado e este, se chegou a un total de 1.000 mulleres que xa tiñan algún tipo de experiencia non profesional no cuidado de menores, que recibiron unha formación complementaria e que agora, xa digo, poderán acceder a estas bolsas de cuidadoras profesionais que se están establecendo, están surxindo e, ademais, cando se oficialice ese procedimento para acreditar esa experiencia non laboral, recibirán tamén o asesoramento conveniente. A proposta da Consellería de Medio Rural, o Consello da Xunta de Galicia, lle deu visto de prace a ampliar unha liña de axudas
que empezara no mes de decembro por 1 millón de euros, tivo un enorme éxito e, polo tanto, se ampliamos 2 millóns de euros máis, é dicir, sería un total de 3 millóns e irían destinadas á plantación de masas forestais formadas por coníferas ou frondosas. Os destinatarios poden ser titulares, todos aqueles que sexan titulares de monte onde se fan estas plantacións, poden ser titulares privados, aínda que na primeira edición deste primeiro millón de euros a maioría dos beneficiados foron comunidades de montes veciñais. Por lo tanto, hai que seguir apoiando a creación de superficies forestais que estén formados por especies arbóreas como piñeiro do país, castiñeiro, carballo, bidueiro, tanto que sustituyan a outras especies como eucalipto ou que directamente sexan terreos que ata ese momento non estaban plantados e, por tanto, con estas axudas se fomenta a extensión destas especies propias de Galicia. A proposta da Secretaría Xeral de Turismo se lle dimos o visto bo a un plan que se insire no Plan Xeral, 32 millóns de euros de sustentabilidade turística e no gastronomía de Galicia. Isto despois ten unha serie de subplans e isto foi o que aprobamos hoxe. O Xeral xa estaba aprobado, eran 32 millóns de euros e agora hai que ir aprobando os diferentes planes sectoriais ou subplans que colgan deste plan principal. E hoxe o que aprobamos foi un plan destinado ao Concello de Carballiño por valor de 1 millón de euros. Que imos facer con el? Pois colaborar co Concello para poñer en marcha xa está construído e que acabar de equipalo o Museo do Papel, rehabilitar unha serie de pallozas que existen no camping municipal para poder explotalas como alosamento singular, visibilizar e potenciar todo o que ten que ver coa actividade de polveiros e polveiras e todo o que ten que ver coa gastronomía que xira en torno ao polvo especialmente en Carballiño e en toda a comarca, en definitiva, ir potenciando todo o que ten que ver coa enogastronomía e a potenciación do turismo. Para iso, dentro deste plan xeral, destinamos 1 millón de euros ao Concello de Carballiño para estas finalidades. A proposta da vicepresidencia primeira, hoxe aprobamos a declaración inicial do plan de interés autonómico relacionado o referido, ao proxecto Factoría do Deporte Galego Galicia Sports 360, que está impulsando o Real Club Celta de Vigo no Concello de Mos. Saben que empezaron os trámites hai uns cantos meses e despois de toda a tramitación subseguinte, hoxe facemos esta aprobación inicial e a intención é, dentro duns poucos meses, proceder xa á aprobación definitiva do proxecto da PIA, da calificación desta Factoría do Deporte Galego Galicia Sports 360 como proxecto de interese autonómico. O efecto principal desta declaración é que a planificación e execución das actuacións trascenden o ámbito municipal e, polo tanto, teñen unha tramitación singular que, en moitos casos, non fai necesarias as autorizacións municipais. Se trata dun proxecto relevante, con un investimento de case 70 millóns de euros, que se estrutura en torno a 3 grandes infraestructuras. A primeira, a propia cidade deportiva A Fauteza, que está enfocada á preparación de alto rendemento de deportistas profesionais e a formación das novas xeracións de deportistas. A segunda infraestructura sería o Centro Integral para a Capacitación da Industria do Deporte, que así se chama, un espacio enfocado a desenvolver iniciativas educativas, impulsar a innovación e a investigación no ámbito do deporte, e tamén a promover iniciativas que teñan que ver co tecido empresarial galego que se relacione co eido do deporte, tanto do punto de vista turístico, industrial, comercial, e o último sería a construción dun edificio o Arena con a capacidade máxima de 10.000 espectadores destinado a eventos deportivos e que tamén tería espacios de ocio, expositivos ou mesmo de restauración. Serían as 3 grandes infraestructuras as que afectaría esta aprobación inicial que se fixo o Consello da Xunta de Galicia deste proxecto como proxecto de interés autonómico. A proposta da Consellería de Cultura, hoxe lle dimos o visto bo a posta en marcha da segunda aceleradora musical de Galicia. Está dentro do Plan Xeración Cultura, son 34 millóns de euros e dentro das moitas actuacións que se fan ao abeiro deste Plan Xeración Cultura, unha delas xa foi o ano pasado, primeira edición, a aceleradora musical, tivo moitísimo éxito e repetimos este ano e os aprobamos destinar 300.000 euros a esta iniciativa que o que busca é apoiar a artistas e grupos musicais emerxentes, o no propio nome di, acelerar eses proxectos nunha primeira fase
Primeiro, facer unha análise do proxecto que presenta o artista ou o grupo para ver se é viable dende o punto de vista comercial, dende o punto de vista artístico, dende todo o que hai que ter en conta para darlle para adiante, e, se así o fose, despois habería unha segunda fase donde xa se faría unha promoción en mercados, se facilitaría a participación en concertos, en festivais, todo o que ten que ver coa promoción publicitaria e coa introducción nos circuitos musicais semiprofesionais e profesionais. Xa digo que é a segunda edición, a primeira participaron despois da selección 10 artistas que xa están recibindo formación de especialistas recoñecidos e que xa participaron en varios eventos que se están a celebrar en Galicia. Por tanto, empezamos coa segunda edición, 300.000 euros acordados hoxe no Consello da Xunta de Galicia. E outros 300.000 euros, tamén a proposta da Consellería de Cultura, para aprobar unha bolsa de axudas para posta en marcha de proxectos audiovisuais. Se trata das axudas iniciais, ata 30.000 euros, para ese pequeno empusón que a veces fai falta para que unha idea se convirta en algo máis. Estou falando de apoiar guións, xestión de dereitos, de propiedade intelectual, de iniciativas que logo supoñen elaboración de proxectos audiovisuais. Xa digo, son axudas iniciais e despois, se o proxecto é solvente e empeza a coller corpo, xa entraría noutra bolsa de axudas da Xunta de Galicia, subvencións autonómicas destinadas á produción e á coproducción propia, que xa son de máis cuantía, pero é para proxectos que viron a luz despois destas axudas iniciais que actúan un pouco como filtro para aqueles proxectos que se poida ver que teñen máis viabilidade. Tamén a proposta da Consellería de Educación, a faceta de Educación non de Cultura, hoxe acordamos aprobar o decreto de traspaso das funcións, servizos e recursos persoais e materiais referidos á Escola de Cantería de Pollo, a conocida como Escola de Canteiros de Pollo. Como saben, ata agora pertencía á Diputación Provincial de Pontevedra, un centro da súa titularidade, xa antes das eleccións municipais, queda prácticamente pechado o decreto de traspaso, e agora se culmina coa esta asunción por parte do Consello da Xunta de Galicia, que, ademais, é un primeiro paso porque a idea é que no curso 24-25 este centro pase a funcionar xa como centro integrado de formación profesional. É dicir, a formación que se recibía neste centro era a formación de alta cualificación, é certo, pero era a formación non formal, é dicir, os que superaban os cursos non obtiñan un título oficial, e agora o que se pretende é que isto se convirta no ámbito da FP galega, no circuito educativo da FP galega, nun título profesional dunha actividade máis cunha altísima demanda, e, polo tanto, é necesario potenciala, recuperar un oficio que se estaba perdendo, a canteiría artística, e facilitar o relevo xeracional, insisto, dunhos profesionais que, aínda carecendo dun título propio, que ora van ter, despois deste asunción que hoxe acordamos no Consello da Xunta de Galicia, tiñan unha altísima demanda por parte dos empregadores. E tamén, a proposta da Consellería de Educación, hoxe acordamos renovar a colaboración que mantemos coa ONCE para seguir permitindo que o sistema educativo de Galicia sexa o máis inclusivo de España. O 94% do alumnado con necesidades especiais está escolarizado e está escolarizado en centros ordinarios. Hai 4.000 profesionais que se adican a alumnado con estas necesidades especiais. Dentro destos 4.000 profesionais se insire este convenio que volvemos a renovar coa ONCE. Son 315.000 euros e vai permitir, xunto coa propia ONCE, que aporta unha parte moi importante tamén, contratar a 44 profesionais que apoiarán os estudantes con deficiencias visuais, ou ben cegos totais ou con deficiencias visuais graves no seu periplo escolar. En total se contratan a 44 profesionais. A aportación da Xunta de Galicia permite contratar a 7 deles, os outros 37 se contratan como aportacións da ONCE, e a parte da propia contratación hai previstas nesta colaboración actuacións de sensibilización ao profesorado en xeral sobre as necesidades especiais destes alumnos, a dotación aos centros de todo o material complementario que é necesario, material accesible para estes alumnos, e, en definitiva, seguir favorecendo a integración total das persoas cegas ou con deficiencias visuais severas. Actualmente hai 317 alumnos con cegueira ou deficiencia visual grave escolarizados en primaria e en primeiro e segundo da ESO nos centros educativos de Galicia. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Economía, hoxe
acordamos destinar 3,1 millóns de euros para financiar as fundacións de investigación sanitaria e os centros de investigación que o CSIC, o Consello Superior de Investigacións Científicas, ten en Galicia. Son 3,1 millóns de euros distribuídos entre este ano e o ano que ven con dos obxectivos principais. Primeiro, darlle a estes centros unha certeza económica, no senso de que poden facer as súas previsións sabendo que van ter esta liña de financiamento durante este ano e o que ven. E tamén moi importante, derivado desto, captar e reter talento. Non nos esquezamos que isto vai permitir apoiar a estabilización do persoal investigador para pagar os seus contratos. Estamos falando de un emprego inducido, dunha contratación ou mantemento da contratación de 40 persoas dunha altísima cualificación, e senón, pois estarían facendo as súas tarefas de I+D noutros centros tecnolóxicos ou noutros centros do CSIC, pero noutros lugares de España. Por lo tanto, cartos moi importantes, sobre todo do punto de vista da poder traballar con previsibilidade económica, tanto os propios centros como os investigadores que ali traballan, e, ademais, isto se engade o acordo que tomamos hai unhas poucas semanas, donde no propio Consello da Xunta de Galicia autorizábamos axudas por 6,2 millóns de euros para apoiar o labor dos centros tecnolóxicos. En ese momento eran centros tecnolóxicos, agora estes cartos son para os investigadores que están nas fundacións de investigación sanitaria e nos centros do CSIC. Por lo tanto, son en total casi 10 millóns de euros adicados a esta tarefa entre o acordo de hai aproximadamente un mes e o que os levamos de apoio máis de máis en Galicia. E tamén, non apoio directo a investigación, pero sí, en parte, é o seguinte acordo, a proposta tamén da Consellería de Educación, importante cantidad de 12 millóns de euros para as axudas predoutorais para contratar as persoas titulados superiores que finalizan a súa formación universitaria e queren seguir preparando a súa tesi para acadar o título de doutor. Estamos falando de 102 titulados superiores que se van poder contratar gracias a estas axudas, 12 millóns de euros, se van poder contratar as universidades, os organismos públicos, fundacións, centros de investigación, é dicir, todos aqueles centros educativos e organismos onde haxa titulados superiores que queran facer a súa tesis de doutoramento. Estamos falando de contratos de 4 anos de duración, 24.000 euros cada ano para os que os obteñan, e o último ano subiría ata os 30.000 euros e, se houbera estadías no estranxeiro durante este tempo, que suele haber, habería 6.000 euros adicionais. Xa digo que son unhas axudas, levamos anos facendas, se permitió isto ten permitido que casi 300 titulados superiores poderán elaborar a súa tesis doctoral e moitas veces seguir con traballos de investigación tamén en Galicia grazas a estas axudas predoutorais que son antes e para que elaboren as súas tesis doctorais. Últimos dos acordos, unha proposta da Consellería de Infraestructuras e é a decisión de investir 5,3 millóns de euros para executar os traballos de reparación da ponte Arnelas, que une os concellos de Ribadumia e Vilanova de Arousa. Coñecerán vostedes que, dende que se coñeceu, recordarán que no mes de abril os danos que esta ponte estaba sufrindo, actuamos con moitas celeridades, investigaron as causas, se evitaron riscos, se avaliaron as alternativas de construción e apenas 3 meses despois traemos un acordo con a Xunta de Galicia para destinar 5,3 millóns de euros ás obras de reparación. A idea é que as obras estén rematadas este mesmo ano ou, como moi tarde, a principios do ano 2024, obras de reconstrucción. Xa na segunda semana de agosto, é dicir, en apenas 15 días, empezarán os traballos de demolición, despois reconstrucción da ponte, vai ser unha ponte diferente, vai gañar en estética, en integración e, sobre todo, vai evitar os riscos que levaron a situación que ahora motiva estas obras de emerxencia. Simplemente venderán que é casi necesario facer unha comparación entre a actuación da Xunta de Galicia, coñecidas os defectos en abril, é certo que non houbo derrubo, pero había un risco grave. En abril estamos, antes de que remate o mes de xuño, licitando as obras para que a ponte poida volver a estar en servicio, pois un ano, non vai chegar un ano dende que se coñeceron os danos e se actuou para evitalos. Simplemente facer a comparación co colapso do viaduto A6, ainda non sabemos a ciencia certa cales foron os motivos e a día de hoxe, por certo, a pesar de que se anunciou, non comenzaron as obras do segundo viaduto, se nos dixo que se iban a facer simultaneamente, pero a día de onte, eu pasei por ali, non comenzaron as obras do segundo viaduto, nin se sabe cando van a empezar.
Último acordo, decía que daban dous, a proposta da vicepresidencia segunda, respecto ás súas competencias en vivenda, ose tamén importante acordo na súa cuantía económica 7,7 millóns de euros para licitar a construción de 40 novas vivendas de promoción pública no barrio de Susán, o que antes era o antigo parque ofeimático na cidade da Coruña. Isto se insire nun gran esforzo que estamos facendo en materia de vivenda, promover novas vivendas protegidas, rehabilitar inmobles destinados ao alugueiro social e tamén, isto non costa cartos, pero é moi importante, darlle ao sector unha seguridade xurídica coas debidas garantías a arrendador e arrendatario. En definitiva, esta tese da Xunta en materia de vivenda, recordarán, porque foi un acordo de Consello da Xunta de Galicia, esta tese marcábamos como un dos obxectivos principais incrementar nun 50% o parque público residencial ata chegar ás 5.600 vivendas no ano 2026, agora temos 3.788 e, polo tanto, este acordo de hoxe, 40 novas vivendas, vai nesa liña. E non só isto, porque máis queremos seguir co programa Resurbe ou co impulso a vivenda protegida. Estas son vivendas públicas, é dicir, as executa a Xunta de Galicia e as adxudica a Xunta de Galicia, as que estas 40 que hoxe trouxemos a Consello, pero tamén está o impulso a vivenda protegida, onde tamén destiñamos cartos e o que se trata é promocionar solo público e favorecer tamén económicamente que promotores privados ou cooperativas construyan vivendas neste solo público coa axuda da Xunta de Galicia. Pero isto é execución directa e, polo tanto, 40 novas vivendas, como decía, a idea é executalas entre este ano e que estén, empezarse este ano e que estén rematadas no ano 2025 e postas a disposición dos seus futuros usuarios. Son vivendas de 2, 3 e 4 dormitorios, plazas de garaxe, baixos comerciais. E recordar que, ademais, estas 40 novas vivendas, as que hoxe lle dimos o visto vos, engaden as 40 primeiras que xa están rematadas en proceso de adxudicación. Por tanto, en moi pouco tempo os seus destinatarios poderán acceder a elas, e hai outras 58 tamén en Susán que xa está licitado e se está redactando ahora mesmo o seu proxecto de construcción e, por tanto, nuns poucos meses levaremos un acordo como de hoxe respecto ás outras 58 vivendas. En total, 138 vivendas públicas neste barrio de Susán, a Coruña, o antigo parque ofimático, que se engaden a outras actuacións que estamos facendo en outros lugares de Galicia, insisto, para chegar a esa cifra de 5.600, que é un 50% máis do que temos a día de hoxe. E estes son os acordos principais que os adoptamos e quedo, como sempre, a súa disposición para as preguntas que desexen. Que tal, bo día, presidente. Eu queria preguntar varias cuestións. En primeiro lugar, polas expectativas electorais do Partido Popular de cara ao domingo, porque esta foi unha semana algo complexa para o candidato popular, coas incorreccións na entrevista de Televisión Española, co recordo da súa relación con Marcial Dorado. Non sei se teme que iso lle poida perxudicar tanto a él a nivel estatal como a vostede no reparto de escanos en Galicia, non sei como ve ese posible reparto de escanos, e tamén se pode o resultado electoral do domingo condicionar a convocatoria anticipada de eleccións aquí en Galicia. E logo, por outra banda, queria preguntar tamén, hoxe a Fiscalía empezou a investigar os vertidos da mina de San Fins, que preguntara a semana pasada, que dixera que ainda non tiña constancia desta denuncia, saber se vai tomar algún tipo de decisión ao respecto e que lle parece esta apertura de dilixencias. E tamén respecto do Alba de Compostela, ahora xa se sabe, como dixera a alcaldesa de Compostela, que non ia coincidir coa ofrenda ao apóstolo, vai ser a 1:15 da tarde. Tendo en conta que non vai coincidir, non sei se mudou o seu parecer e si que vai a participar neste acto. Graciñas. Bueno, respecto a expectativas electorales, decía vostede semana complexa, sí, eso, algúns signos evidentes casi de desesperación respecto a previsión dun mal resultado por parte do Partido Socialista, especialmente con algunhas cousas que están facendo e algunhas cousas que están dicindo, creo que todo o contrario, sinceramente, respecto ao Partido Popular e as expectativas do candidato a presidente do goberno, non só polas enquisas, que, salvo a de sempre, que sempre se equivoca, todas as demais, de diferentes medios de comunicación, todas coinciden en quen vai gañar as eleccións, sino, sobre todo, pola percepción. Estou tendo actos electorais diarios e a miña percepción é que hai un ambiente moi favorable ao cambio e as ganas que ten
a xente de que haxa un cambio a partir do domingo, iso é o que eu percibo, sinceramente, non só nos militantes do Partido Popular, que iso saudamos, por suposto, senón moita xente máis. A miña percepción é que en Galicia, que do que máis podo falar, vai haber un moi bo resultado para o Partido Popular, aumentando, sen unha dúbida, o número de escanos tanto no Congreso como no Senado, aumentándose, ademais, dun xeito notable. Esa é a miña percepción a día de hoxe, agardo casi esa. Respecto a segunda pregunta que me facía, se iso vai ter algunha incidencia, non, mire, as eleccións van ser o domingo, creo que, de logo, reconforta na parte que nos toca que sendo eleccións diferentes e sendo un candidato diferente, que se hai un bo resultado para o Partido Popular, quere dicir que a xente está de acordo, primeiro con ese candidato e despois en xeral, o digo porque todo o que se nos contou respecto a Alberto Núñez Feijóo na súa actuación á Xunta de Galicia ten un respaldo mayoritario en Galicia o domingo, quererá decir que a xente en xeral, lonxe de comprar todas as cousas que se estiveron dicindo en ocasións, na miña opinión, auténticos disparates ou a súa xestión en Galicia, vai facer todo o contrario. Refrendala, aínda que se ahora por vía indirecta, e iso, dende o punto de vista electoral, reconforta moito, pero son eleccións nacionais que non teñen nada que ver coas eleccións autonómicas. Respecto á pregunta que me facía da apertura de licencias pola Fiscalía, bueno, poñeremos a disposición. A Fiscalía abre moitas investigacións, o cal non quere decir presugar o seu resultado. A nosa obriga será simplemente, se nos require algunha actuación, se hai persoas afectadas da Xunta de Galicia, colaborar co que a Fiscalía estime oportuno, sin máis e sen presugar absolutamente nada. E, por último, bueno, eu digo sinceramente, xa non, hubo tantas rectificacións e tanta confusión respecto aos actos do 25 que xa non sei moi ben que horarios son ou que non. Eu teño claro que o día 25 sempre o que hubo foi a ofrenda ao apóstolo e os actos que despois se desenvolven. Por certo, supoño que se desenvolverán tamén coa recepción no Concello, aínda que xa non o teño moi claro e, polo tanto, eu me vou suxeitar ao programa que estaba establecido, que é primeiro acto eclesiástico, despois acto civil no Concello. Non sei se vai estar a alcaldesa, se non vai estar, se se vai celebrar, pero, dende logo, a miña intención é manter a senda que se mantivo todos os anos, e estou absolutamente de acordo, ademais, coas críticas que o propio partido que votou para que, a alcaldesa con menos escanos da historia municipal en Santiago, esa alcaldesa é o mesmo que o está criticando, e aí estou de acordo a actuación que vai ter ese día e esa contraprogramación. Por lo tanto, eu estarei como delegado regio, por certo, unha honra para mí, vai ser a primeira vez que teña esa honra e intentarei desenvolverla o mellor posible e iso vou a dedicar mañá do 25. Boa tarde, presidente. Quería preguntarlle polos últimos episodios que se están a dar en residencias de DomusVi, máis concretamente na DomusVi de Ferrol, onde os traballadores están a piques de iniciar unha folga pola precariedade e pola falta de persoal, e na DomusVi de San Lázaro, onde se detectou un brote de tuberculose que afecta a varios usuarios, aínda que dende a firma todavía non achegaron datos concretos sobre o alcance do brote nin o número de enfermos. A Xunta xa recibiu senllas denuncias por parte de traballadores sindicatos por estes feitos e pregúntolle que medidas concretas tomou a Xunta dende a pandemia para mellorar a situación nas residencias e que non se repitan este tipo de casos. Bueno, pois eu creo que se tomaron moitas medidas e creo que en xeral o funcionamento, salvo problemas puntuais, non coñezo estos concretamente, pero seguro que se dirixe vostede, a Consellería de Política Social lle pode dar información máis detallada, pero creo que en xeral a situación nas residencias en Galicia creo que boa cando hai algunha circunstancia que motiva algunha actuación, para eso están os servizos de inspección que actúan e se temos que corrixir algo, corriximos. Buenos días, presidente. Que actos ten previstos a Xunta polo 10º aniversario do accidente de Angrois? Que actos ten previsto? Non hai ningún acto previsto oficialmente, máis que o respeto, por suposto, a todas as vítimas e a colaboración, como temos feito durante este tempo, durante estes meses, para que se celebrara o xuizo con todas as garantías, con todos os medios e que se fixera xustiza. Por lo tanto, hoxe que se produce ese... Non é hoxe, por certo, o accidente foi un 24 de xullo, quero recordar. Perdón, ben. En principio non hai máis que un apoio ás vítimas, un recoñecemento e unha manifestación de respeto, como temos feito todos os anos, e colaborar en creo que cousas que son moi importantes e
o último exemplo ese suizo, medios materiais e todo posto pola Xunta de Galicia e vaya que se faga xustiza como así espero. Sí, presidente, volvendo á cuestión electoral, vostede antonte pechaba un mitin en Lugo afirmando que as eleccións galegas serán cando teñan que ser, pero xa hai máis debate, máis movimentos de distintos voteiros. Ose Miñones anuncia nun xornal que renuncia a presentarse ás primarias como candidato por parte do PSDG a PSOE aquí en Galicia, que lle parece? Sí, parece que das eleccións autonómicas fala moito máis a oposición que, de logo, é un mesmo. Ose, sí, efectivamente, coñecemos ose. Cada día sabemos, non cada día, no, pero con bastante periodicidade sabemos os candidatos, as persoas do Partido Socialista que non queren ser candidatos. Eu a día de hoxe non coñezo a ningún que queira selo, pero varios que non queren selo, vámonos coñecendo casi todos os días. Bo día, presidente. Preguntarlle quen pensa que gañou o debate de onte e como no debate Yolanda Díaz é o candidato do Partido Socialista, Pedro Sánchez mostrou moita sintonía. Non sei que impacto pensa que pode ter iso nas expectativas electorais do Partido Popular. Gracias. Bueno, tengo que dicir, non vin o debate, porque máis tiña un acto electoral en Vigo, vin, por suposto, as informacións e fragmentos. Ose, eu teño clarísimo, o debate ganou uno que non estaba, era Feijóo, por lo tanto, os tres, polo que puden ver e polo que puden ler os comentarios, os tres parece ser que votaron moito de menos no sentido de que se daban conta de que quen iba a gañar as eleccións era obxecto de moitas das súas reflexións, en vez de debatir máis entre eles, dende logo, as continuas alusións, insisto, por lo que vin, ademais, eso aí sí que vin varios extractos do presidente do goberno, as continuas alusións á candidata Yolanda Díaz, esos guiños de complicidade, eu creo que son nestes momentos, a 3 días das eleccións, e tal como están as enquisas, unha mostra moi evidente da debilidade do candidato Sánchez, que o que busca é, bueno, pois, en fin, fortaleza, demostrar fortaleza uníndose a outros candidatos, ese ticket electoral, eso quere decir que por sí mesmo, o presidente actual do goberno se ve con moi pouca fortaleza e con poucas expectativas electorais. Sí, bons días, presidente. Non me quedou claro a pregunta que fixeron varias veces aquí respecto a se as eleccións que van a ter lugar o vindeiro domingo van condicionar as eleccións galegas. É dicir, pode asegurar vostede a día de hoxe que non vai haber adianto electoral a setembro ou outubro deste ano? E depois, unha segunda cuestión, eu era máis novo que vostede, naquela altura, estaba na universidade, pero lembro ben o que foi toda a operación Nécora e quen estaba implicado nela. Lembro nomes como os Charlíns, o Laureano Viña, e quería preguntar se vostede, na altura dos anos 93, 94, escoitara falar de toda esta saga do narcotráfico na Illa de Arousa. Gracias. Mire, se as eleccións xerais, as que van ter lugar o 23 de xullo este domingo, condicionaran as eleccións autonómicas, vou dicir algo que xa dixe moitas veces, que é mellor ocasión que telas convocado conjuntamente, como algúns reclamaban e como algúns esperaban. Por lo tanto, mostra a evidencia de que son convocatorias absolutamente independentes e que se van celebrar as eleccións xerais o 23 de xullo, non se van celebrar as autonómicas. A partir de aí, o que podo dicir é que a día de hoxe o que estou intentando é que Alberto Núñez Feijóo, como presidente do Partido Popular de Galicia, obteña o mellor resultado en Galicia o 23 de xullo. Non estou pensando en absolutamente ningunha outra cousa. Respecto a outra pregunta, pois mire, si efectivamente nese ano eu acababa de terminar a carreira, tampouco debía levar un par de anos nada máis, coñecín as mesmas noticias que coñeceu todo o mundo. Portanto, creo que en eso non hai ninguna diferencia, pero eso e en xeral, eu me informaba igual que se informaba todo o mundo de todo o que pasaba. Moi ben, pois moitas gracias.